Bueno, bons días a todas e a todos. Vamos a dar comezo á sesión extraordinaria deste pleno, co punto primeiro que é toma de coñecemento da renuncia ao cargo de concelleira de Carmen Portorrey. Carmen, tes a palabra. Bo día a todos e a todas. Fai uns días dende que presentei a miña dimisión e hoxe é o día de poñer un punto á miña experiencia neste concello. Entrar na política municipal foi unha oportunidade que vivín con ilusión, con responsabilidade e con compromiso, onde aprendín moitas máis cousas das que me imaginaba e onde se me brindou a oportunidade de dirixir departamentos como Educación e Mocidade, unhas áreas sensibles e ao mesmo tempo das máis gratificantes dun concello como o noso. E se mo permitides, quixera facer un breve repaso do que supuxo para min este período. Nestes 2 anos e medio traballouse intensamente para mellorar e garantir a sostibilidade dos servicios de conciliación, modificándose o regulamento e ordenanza destes servizos, ao igual que o regulamento e ordenanza das escolas infantís municipais. Puido materializarse a inauguración da cociña central municipal e apoiouse aos centros educativos nas súas demandas ante outras entidades, ao mesmo tempo que esta administración asumiu o seu papel en canto ao mantemento destes centros. Un traballo que a simple vista pode parecer sinxelo, pero que en algúns momentos non o foi, xa que moitas veces faltaron medios humanos e materiais. E levando tan só 1 ano e medio, tiven que facer fronte a unha moción de reprobación provocada por faltas de respeto que sufrín e quixen facer públicas. E un norovirus días despois, onde se acusou falsamente a esta concellería de ser a culpable. Xa no que respecta á área de mocidade, tamén se acometeu un traballo importante, como o impulso de proxectos para promover o asociacionismo na xuventude, creando o Club da Mocidade. E tamén se mellorou a infraestructura da factoría en Biduído e aprobouse o seu respectivo regulamento. Ou, sen ir máis lonxe, creouse o recente Consello Municipal da Xuventude para escoitar a demanda da xente máis nova e que ten moito que dicir. Por todo isto e máis, quero dar as grazas a todos os traballadores municipais que cada día me axudaron e asesoraron. En especial a Marga Iglesias, a miña man dereita e esquerda. Tamén a todo o persoal dependente do Departamento de Educación e a técnica de mocidade, a brigada de obras, aos equipos directivos dos centros e das escolas infantís municipais, que sempre me tenderon a man e me ensinaron. Ás entidades e asociacións e aos veciños e veciñas que confiaron en min e me transmitiron a súa forza, especialmente nestes últimos días. Aos meus compañeiros, ao equipo de goberno e, por suposto, o meu agradecemento aos nenos e nenas en mocidade deste concello, que foron o meu motor e me ensinaron que, por enriba de todo, debemos garantir unha educación e uns servizos acordes á demanda dos tempos actuais. E remato xa dicindo que os valores que me ensinaron dende que era ben pequena son os que me impulsaron a aceptar no seu día esta oportunidade. E son estes mesmos valores os que hoxe me fan afastarme do mundo da política. Grazas a todos e a todas polo apoio, pola comprensión e por acompañarme neste camiño. Vémonos por Ames. Moitas gracias. Non sei se algún compañeiro ou compañera da corporación quere tomar a palabra. Luísa.
Carmen, ante todo, pois, parabenizarte polo traballo que fixeche, que a verdad, fixeches un bo traballo, algo que era difícil, e que che vou decir, pois, desexarte todo o mellor, tanto no personal como no profesional, daqui en diante. E, bueno, tocaronche unhas concellerías, como ti dixeches, das máis bonitas do noso concello, pero tamén as máis difíciles. E ti o sabes ben, porque ademais sufríchelo. Mira, como decía Paulo Coelho, que ademais traigo escrito porque é unha frase que me gustou: vivir e tomar decisións e asumir as súas consecuencias. Tomar a decisión que tomache hoxe non é fácil, é unha decisión moi difícil e iso demostra moita valentía pola túa parte. E xa non só eso, sino os valores que ti acabas de decir que te inculcaron, aí os demostrache. Por lo tanto, o único que mereces é todo o meu respeto, o meu e o do meu grupo, pola decisión que acabas de tomar, e non o tomes como un punto e aparte, sino como un punto e seguido. A vida, pois, moitas veces é eso, ponche, bueno, a trancos, pero ti sabes que as decisións que tomas van formar parte da túa vida e te van a formar como persoa, van a formar parte de ti, polo tanto, eu creo que te van facer moito máis forte e, bueno, quen sabe, quizáis ao mellor se te vexamos pois noutra legislatura máis adiante. Así que, Carmen, de verdad, gracias por todo e todo mellor. Moi ben, moitas gracias, Escarlata. Ben, pois nada, lóxicamente a túa dimisión por motivos persoais é algo que dende o noso grupo respetamos profundamente e aínda que neste caso non existeu nin existe unha relación especialmente próxima no persoal co BNG, pois eu quero expresar con honestidade o noso agradecemento, sobre todo pola túa valentía, non? E falo de valentía porque sei que non é doado asumir unha responsabilidade pública, expoñerse, tomar decisións e dedicar tempo e esforzo pois a prol da veciñanza. Eu creo que ese compromiso ten que merecer sempre o noso maior respeto e recoñecemento. E tamén quero salientar que, máis alá das diferenzas, hai algo que nos une, que é o amor polo concello que nos viu medrar as dúas, non? Eu creo que por riba das diferenzas compartimos ese mesmo obxectivo de contribuir ao benestar e ao futuro de Ames. E iso creo que é algo que nos une a todas as persoas que nos dedicamos á vida pública local. Tal e como decía a Luisa, pois dende o noso grupo, dende o BNG, desechámosche a mellor das sortes neste novo camiño, tanto no profesional como no persoal. Moi ben, moitas gracias. Bolívar. Bos días a todos e a todos. En primeiro lugar, pois a min gustaríame darlle moito ánimo ao Grupo Socialista de Ames, porque sei que a marcha somos todos. Ao final, cada grupo é como unha pequena familia e, bueno, ao final a marcha dun deles, pois, bueno, por as razóns que sean, pois, doe. E sei que hai moitos dos teus compañeros que van a sentir bastante. E despois, por outro lado, con respecto a ti, pois eu creo que che definiría en tres palabras. Valente, como dixeron as nosas compañeiras. Primeiro, por pertencer a unha lista, sendo tan xovenciña, porque eu creo que meternos en política, bueno, xa ves que ao final non é tan fácil. E despois, valente, como decía a Luisa, pois por tomar esta decisión, porque outro, no teu caso, pois seguiría aí, esperaría que acabara a legislatura e xa está. Despois, a segunda palabra é o compromiso que tu veches cos teus veciños e, sobre todo, coa comunidade educativa durante o tempo que estiveches no cargo. E terceiro, pois, a dedicación. Porque, como todos os que hoxe estamos aquí, sabemos que nós non temos un horario normal, que hai días que, bueno, pois que tens que deixar a tua familia, os teus amigos, e dedicarche a eso. Entón, bueno, ao igual que fixeron as miñas compañeras, tanto do BNG como do Espazo Común, desde o Grupo Municipal Popular, pois, desexarte o mellor, que aquí sempre hai sitio para volver e que teñas moito éxito nas novas etapas que emprendes, que ainda eres moi xoven. Moitas gracias, Víctor. Moi bo día a todas e a todos. Pois, bueno, nós como Grupo Socialista, pois Carmen xa sabe que é un día, bueno, triste, que tamén nos alegramos por ti porque sabemos que é unha decisión pois madura e meditada. Foi un enorme, primeiro, un gran descubrimento, traerte para a política, pese a que hoxe renuncias, tes por deante, se se desexas, pois todo un camiño de cara ao futuro. Traballaches con moitísima dedicación, responsabilidade, compromiso,
compromiso coas túas concellerías e cos teus compañeiros, ademais nunhas áreas que ti sempre, como calificaches hoxe, estableciches sempre como o máis bonito que che gusta facer ademais na vida profesionalmente deste Concello, e que ademais que son as áreas que son o sinal de identidade deste Concello por Galicia e polo Estado adiante, e que aparte fuches ben con moitas decisións valentes que tomaches, solo de consolidalas e máis garantizalas para o futuro, non? Encontramos tamén unha persoa cálida, próxima, sempre disposta a botar unha man a todos os compañeiros e, desde logo, todo un referente para nós, tanto deste presente como de futuro. Xa sabes que te deixamos o mellor, estamos aquí, nós non te dicimos adiós, isto unha continuidade no teu camiño profesional e, desde logo, poderte topar no futuro máis inmediato. Bueno, se me dades, vou a rematar eu. Eu recordo o día que coñecín a Carmen, coñecina en Tapia, nestas visitas que facemos polas parroquias, e a verdade é que me chocou ver unha rapaza tan moza nunha reunión onde a media de idade, se quitáramos a Carmen, podía ser uns 60 anos perfectamente, co cal, chama a atención que unha rapaza nova pois vai a estas reunións tan aburridas que facemos polas parroquias. Volveu a ir a estas reunións, ademais amosou a súa preocupación por distintos temas da parroquia, naquele momento creo que recordar que era a fibra que non había aínda en Tapia. E, son desas cousas que te quedas e volvemos a toparnos por Ames e acordo o día que invitei a vir na candidatura. Pensei que iba a pensalo, pero xa me dixo que sí no momento, non? E, podes ver a ilusión, as ganas dunha persona que estaba involucrada, ademais, que lle gustaba o tema e que, ademais, no mesmo momento que me di que sí. Nestes 2 anos, pouco máis de 2 anos, como ela dixo, vivimos moitas cousas, sobre todo ela. Cousas que non vou a citar agora, pero que todos e todas os que estamos aquí sabemos. Eu tamén pido ás veces que fagamos, aproveitando isto, Carmen, se me das permiso, que fagamos unha reflexión colectiva, todos, do que ás veces facemos. A política é política, témolo todos claro, temos aquí cada un a súa función e a súa responsabilidade, pero ao final todos somos persoas. E cando salimos daqui, do pleno da corporación, e estamos na rúa, non deixamos de ser persoas e nos vamos a seguir vendo pola rúa. Co cal, ao mellor, ás veces temos que facer unha reflexión para ver onde está o límite e hasta onde podemos chegar. Eu a Carmen só podo amosarlle a miña gratitude e o meu respeto. A miña gratitude por dar ese paso, unha persona xoven, involucrarse en política, que non é doado hoxe en día, e o vemos todos e todas que facemos candidaturas. E só podo amosarlle a miña gratitude por acompañarnos, por vir co Partido Socialista, nun momento tampouco que non era o óptimo para vir nas listas do Partido Socialista, pero, sobre todo, só lle podo amosar a miña gratitude, non xa como alcalde, sino incluso a nivel persoal, por momentos duros que vivimos. Ela máis que a min, porque era unha área directa dela, pero momentos duros que vivimos, e, sobre todo, cando foi o norovirus. Tamén vivimos outros, ou ela vivir outros, pero cando foi o do norovirus de Ventín foi un momento moi complicado. E eu puden apreciar que Carmen sempre estuvo aí cando necesitaba estar, tanto a nivel político, a nivel do Concello, como a nivel persoal. E para min non é un día triste, porque a parte de terlle moito aprecio e, sobre todo, moito respeto, que unha persona como Carmen se desvincule hoxe polas razóns persoais que ela sabe da política, pois non é un momento alegre, sinceramente. Eu só che podo dicir que persoalmente estou aí, para o que necesites, espero seguir mantendo esa relación que tiñamos, que sigamos falando, que sigamos tomando un café, pero desexoche lóxicamente o mellor. E como alcalde, sempre o digo cando marcha alguén desta corporación que me tocou que se fose. Por desgracia, este é un concello, non sei se por desgracia ou por sorte, é un concello que ten bastante mobilidade entre os concelleiros e as concelleiras. Dicirche que, como veciña de Ames, ademais que eres, non só de censo, sino de nacemento, que este é o teu concello, tes as portas abertas para todo o que necesites e todo o que che podamos axudar, e moitas gracias por acompañarnos nesta andaina.
Seguimos entonces co punto segundo, aprobación do suplemento de crédito 4/2025 financiado con remanente de tesorería para gastos xerais por baixas por anulacións. Ten a palabra a concelleira Ana Paz. Bos días a todos e a todas. O Concello de Ames quere poñer en marcha unha nova campaña dos bonos Consuma. Tras o éxito das campañas anteriores, xa van alá 4 anos. Unha campaña que ano tras ano xera un negocio de volumen moi importante para o noso comercio e hostelería do noso Concello. No 2023 xerou un volume de negocio total de 258.842.094 euros e no 2024 xerou un volumen de negocio total de 248.463,74. Teño que dicir que o crédito se esgotou en menos dun mes. Eu creo que é unha subvención moi importante para o noso comercio e hostelería. O importe desta nova campaña ascenderá a 60.000 euros íntegros, que non estaba previsto nos créditos iniciais do Orzamento Municipal para o exercicio 2024 prorrogado para o 2025, aínda que se ten previsto xerar unha cuantía anual nos orzamentos municipais dos próximos anos. Por todo isto, é necesario dotar crédito adecuado e suficiente a través dunha modificación de crédito. O financiamento modificado realizarase minorando partidas do orzamento que presentan un aforro de 20.000 euros. Crédito sobrante da convocatoria de subvencións Promoción do Comercio 2025, ao non ter ben xustificada unha das asociacións presentadas dita subvención, e con 40.000 euros de remanente de tesorería para gastos xerais. Esta campaña ten como obxectivo contribuir a dinamizar as vendas e reforzar o consumo de proximidade. A través desta liña de axudas, o Concello pretende apoiar un ano máis directamente aos pequenos establecementos comerciais e de hostelería, fomentando o acceso da cidadanía ao comercio da súa contorna. Teño que dicir que existe informe favorable de intervención. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Señora Feijóo. Bueno, bo día outra vez. Pois se o ano pasado que tiñamos orzamento tiveron vostedes que recurrir á figura da modificación orzamentaria, é dicir, quitar cartos doutra partida, concretamente da destinada a prazas de aparcamento no Milladoiro, que non se conseguiu executar para poder sacar a edición dos bonos Consuma, este ano ni siquiera iso, senón que teñen que botar man vostede dos cartos dunha subvención que non foron capaces de implementar, non sei moi ben se foi porque quedou deserto ou porque non foron capaces de executala, e do suplemento de crédito, demostrando novamente a improvisación ca que se traballa desde esta Concellería. Fai uns días tivemos, ademais, pleno ordinario, no que tamén veu un suplemento de crédito, e temos que recurrir a un pleno extraordinario para este punto, repito, uns días despois do pleno ordinario. Que lles pasou? Olvidáronse novamente da campaña dos bonos ou é que yo tuveron que recordar ás asociacións de empresarios cando lles foron a contar a subida do lixo? A verdade é que non se entende moi ben que unha actividade, unha iniciativa que ten tan boa acollida como son os bonos Consuma, pois non estexa reflectido nun capítulo propio dentro dos orzamentos e teñamos que estar recorrindo, pois, como lle digo, ano pasado a unha modificación orzamentaria e este ano a figura do suplemento de crédito. Moitas gracias, señora Seijas. Bo día a todos e a todas. Pois, tal e como comentou a concelleira, estamos ante un suplemento de crédito, non, que se vai a financiar con remanente de tesourería e baixas de créditos. Saben, non, que a veces o noso grupo é crítico co uso do remanente de tesourería en certas partidas, sen embargo, pois aquí estamos ante un exemplo do que creemos que é un bo uso do remanente de tesourería, posto que vai a revertir nos veciños e veciñas e no comercio local que, como sabemos, non vive os seus mellores momentos. Simplemente, aproveitando que este punto ven a pleno, o noso grupo queríamos precisar dúas cousas. A primeira, que, xa adiantou a concelleira e nos alegramos, non, de que este previsto introducilo nos orzamentos e que non teñamos que seguir recurrindo a diferentes figuras para financiar estes bonos, sino que haxa un compromiso desde o primeiro día do ano de que esta campaña se vai a facer. En segundo lugar, facernos eco dunha demanda que nos piden dende o comercio, que
que se estude a posibilidade de poder implantar unha segunda campaña de bonos ao longo do ano. Creemos que é positivo, non, que esta campaña se faga cadrar máis ou menos ca época de Nadal, porque deste xeito pois pode ser que persoas que acudirían ás tendas que todos e todos coñecemos, ao mellor quedanse mercando no noso concello, pero creemos que tamén é preciso que unha destas campañas se faga nunha época onde o consumo por sí non é xa tan alto. Vistos os informes e que estamos de acordo, adiantamos o voto a favor. Moi ben, moitas gracias polo Grupo Popular, señor Beiroa. Bueno, boa noite a todas, bo día a todas e a todas. A costumbre de ter os plenos sempre pola tarde. Como dixeron as compañeiras que me precederon no uso da palabra e como dixemos nos mesmos fai pouco máis de 15 días no pleno ordinario do mes de outubro, pedimos que se trouxera a este pleno unha nova edición dos bonos Consuma, sobre todo despois de ver a campaña da Deputación, a campaña Merca na Vila, a cal excluiu expresamente ao noso Concello e non se iba a poder beneficiar desta iniciativa tan importante para o comercio local. Unha vez máis, ven ao remate do ano, neste caso, despois de que o pedira o Partido Popular un suplemento de crédito para dotar con 60.000 euros, 20.000 euros dunha subvención que non se puido xustificar por parte dos beneficiarios, como se explicou na comisión, e 40.000 euros, que era o que pedíamos nós fai unhas semanas, con cargo ao remanente de tesourería, unha nova edición dos bonos Consuma. Desexar que esta campaña poida salir canto antes adiante, que se poida aproveitar para a tempada do Nadal, non solamente para de Nadal, preguntar tamén aquí se vai a simplemente poder pedir os bonos durante o período de Nadal ou senón tamén un pouco máis para aproveitar a temporada de rebaixas e recoller o guante tamén do que decía a concelleira do Bloque Nacionalista Galego e pedir unha nova edición ou unha terceira edición de bonos Consuma, porque todo o apoio que se faga por parte do Concello de Ames ao comercio local vai a ser benvido por este grupo e por toda a veciñanza. Por iso adiantar o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra a concelleira. Sí, bueno, como ben dixo o meu compañeiro Pablo, Luisa, volvo a repetir, 20.000 euros crédito sobrante da convocatoria de subvencións de promoción económica de comercio 2025, o non ter ben xustificada unha das asociacións presentadas dita subvención. O non ter ben xustificada. Despois teño que dicir que, claro, tiñamos que esperar para non ter solamente 40.000 e poder ter pois eses 20.000 para poder sumar e cantos máis cartos ter moito mellor. Vale, porque eu creo que o noso comercio de hostelería merece cantos máis cartos moito mellor. É pena non poder sumar moitos máis. Rosalía, sí que temos pensado implementar outras campañas, esperamos que po ano que ven poder facer outra máis en outro período. Pablo, os bonos de Nadal normalmente poñémolos un mes e medio, 2 meses, para que collan tamén o período de rebaixas. Teño que decir que non pasan dos 20 días, máis ou menos, sobre todo na última campaña, que duraron menos dun mes. Canto antes se esgoten, moito muller, porque iso quere decir que o comercio de hostelería se aproveitan destes cartos. Eu solamente pido o apoio dos veciños e veciñas, como todos estes anos, e visitantes da contorna, que seguro que van a ser moitos, e espero que se esgoten canto antes. Moi ben, moitas gracias. Segunda quenda. Nada, simplemente darlle as gracias á concelleira polas explicacións dadas e, efectivamente, en algo estamos de acordo con o noso comercio e a nosa hostelería, a verdade que merecen moitísimo máis do que se lle está a dar. Como dixen na miña intervención anterior, non estamos de acordo dende Espazo Común ca forma en que se elevan estes bonos, porque nos gustaríanos máis que xa o ano pasado nos orzamentos estuvera incluída esta actividade ou estes bonos Consuma dentro do orzamento. Non foi así, pero, como tamén dixen, o noso comercio merece moitísimo máis, polo tanto, calquer iniciativa que sexa en ben do comercio local de Ames é ben recibida, aínda que, dende logo, non estamos de acordo ca forma en que se fixo. Así que, o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Alguna intervención máis? Vale, moitas gracias. Procedemos á votación entonces. Votos a favor?
unanimidade. Moitas gracias. Se me permiten, antes de rematar o pleno, gustaríame aproveitar, porque ademais está aquí diante, para despedir a Iria, que é a feuga que estuvo en comunicación estes días e que remata a súa estadía con nós hoxe, mañán. E tamén acordarme de Lucía, que foi a feuga, a persoa que estuvo no feuga de normalización, que xa marchou fai unhas semanas tamén, pero, bueno, agradecer o traballo que fan, espero que aprendan algo e bo dentro destas prácticas feuga, non me cabe duda que con Iván seguro que cousas boas aprende, e moitas gracias polo vosso traballo e moita sorte, Iria, daqui para diante. Moitas gracias. Damos por concluído o pleno.